Cando vostedes me digan que está a técnica preparada, sí, podemos comenzar. Bueno, pois moi bons días e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na compañía dos viceportavoces, de Paula Prado, de Cristina Sanz, de Julio García Comesaña, imos facer un balance de actividade parlamentaria, centrándonos especialmente neste segundo período de sesións desta 12ª legislatura que comenzamos alá a comezos do mes de abril, logo das eleccións autonómicas celebradas o 18 de febreiro, en as que, como lembramos todos, os galegos volveron a dar maioritariamente a súa confianza ao proxecto do Partido Popular que lidera o noso presidente, Alfonso Rueda. Con esta rolda de prensa pechamos un máis que intenso e laborioso segundo período de sesións da legislatura, logo dun primeiro período de sesións entre os meses de abril e xullo que foi máis ben unha toma de contacto coa nova configuración do Parlamento galego e coa posta en marcha dos distintos órganos da Cámara. E digo intenso e laborioso o período de sesións porque nestes últimos 4 meses celebramos un total de 173 sesións dos distintos órganos parlamentarios, tanto de sesións plenarias como comisións, deputación permanente ou xunta de portavoces, o que supón case 2 convocatorias diarias, tendo en conta que os luns non son días habilitados para a celebración da actividade ordinaria e que celebramos de sesións plenarias nestes 4 meses. Pero deste intenso e laborioso período de sesións quixera salientar 3 cuestións principais. Unha primeira, o impulso legislativo que levamos adiante nestes últimos meses coa aprobación de 5 novos textos legislativos. A Lei de Orzamentos da Administración Galega para 2025, coa que os galegos volven a ter, por 16º ano consecutivo, e non nos cansaremos de repetir este dato, unhas contas aprobadas en tempo e forma, unhas contas que neste ano destiñan 3 de cada 4 euros a políticas sociais e que incrementan as rebaixas fiscais para todos os galegos. Paralelamente, aprobamos tamén a Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, coa que se pon a disposición dos concellos a posibilidade de habilitar unha taxa turística e, ademais, se aproveita para dar un novo impulso ao sector eólico galego. A isto se suma a nova Lei de Estadística, aprobada por unanimidade de todos os grupos, a Lei de Cultura Inclusiva e Accesible, que contou coa abstención dos 3 grupos da oposición, e, finalmente, a Lei de Promoción dos Beneficios Sociais e Económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia, unha importante norma para o futuro da nosa comunidade a través da que se garante que calquera proxecto que desenvolva na nosa terra relacionado coa produción de enerxía redunde en beneficios directos e medibles para o conxunto da poboación. E o que é máis importante todavía, respetando totalmente o noso medio natural e sen mermar ningunha soa garantía ambiental. Lamentamos que esta importante lei, a pesar das importantes achegas que se incorporaron por parte da sociedade civil, ata 67 alegacións, e das 9 emendas dos grupos da oposición incorporadas durante a tramitación parlamentaria, pois non contase co apoio na súa aprobación dos grupos da oposición, tanto do BNG como do PSDG como do Grupo Mixto, amosando, unha vez máis, a súa incoherencia política incidindo nas súas teimas sobre industria eólica sen muiños, sobre unha minería sen minas, sobre unha industria sen factorías, sobre un turismo sen turistas, sen un emprego sen empresas e, en definitiva, amosando unha vez máis que queren a colleita, pero non están dispostos a traballar a terra. Ademais desta intensa labor legislativa, unha segunda cuestión na que quero determe neste balance da actividade parlamentaria é sobre esa obsesión que teñen os grupos da oposición respecto do suposto uso abusivo da maioría do Partido Popular neste Parlamento, iso que tradicionalmente deuse en chamar o rolo parlamentario. Partindo da base de que estamos nun Parlamento democrático que se rexe pola adopción de acordos por maioría, resulta chamativo que se fale de rolo parlamentario por parte do Partido Popular de Galicia cando o 75% das iniciativas, ou seja, 3 de cada 4 iniciativas que integran as ordes do día dos plenos son a proposta dos grupos da oposición.
ou que a aprobación por unanimidade das proposicións non de lei supera o 45% en pleno e o 55% en comisión. E tendo presente que máis do 37% das iniciativas aprobadas en comisión son a proposta dos grupos da oposición. Unha cifra que se reduce ao 20% en pleno, onde a oposición aproveita o maior atractivo mediático destas sesións para defender as súas iniciativas máis demagóxicas, buscando interesadamente a negativa do Partido Popular de Galicia, sobre todo nos ámbitos máis sensibles, como poden ser a sanidade, a educación ou os servicios sociais. O que resulta bastante que son os grupos da oposición os que configuran a práctica totalidade da orde do día das sesións plenarias ao acaparar 3 de cada 4 iniciativas que se debaten en cada pleno, a pesares de atoparse minoría parlamentaria, e tendo presente que o Grupo Parlamentario Popular podería acaparar a maioría das cuestións das sesións plenarias. Como compre recordar, facíanos un momento o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista de Galicia en tempos do goberno bipartito, no que chegamos incluso a contemplar como se facían preguntas eles mesmos ao seu presidente. Deste xeito, eles son quen de poñer en riba da mesa a práctica totalidade dos asuntos que se van a tratar en cada pleno, facendo de escaparate ás súas ideoloxías, e no caso das iniciativas de control ao goberno, comparecencias, interpelacións, preguntas, pois sempre tendo diante os responsables da Xunta para contrastar as súas opinións. Felizmente, os galegos poden comprobar como pleno tras pleno e comisión tras comisión as propostas dos grupos da oposición acaban totalmente diluídas a contrastar as súas demagóxicas demandas coa realidade da acción do propio goberno galego e das propostas do Partido Popular de Galicia, ademais da mesma realidade da sociedade galega. E xa para rematar, unha terceira cuestión que protagonizou este período de sesións pois foi a Comisión de Investigación sobre a Contratación Pública da Administración Galega. E desde o Grupo Parlamentario Popular podemos amosar a nosa satisfacción á espera da aprobación do ditame definitivo, tanto mañá na comisión como posteriormente en sesión plenaria, polo que consideramos un traballo ben feito e que permitiu cumprir os obxectivos que nos marcamos ao comezo desta comisión. Poñer en valor a boa xestión dos gobernos do Partido Popular de Galicia, tanto na construción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro de Vigo, como en todas as contratacións públicas realizadas ao longo dos últimos anos. Foron 38 comparecencias, milleiros de folios de documentación oficial os que respaldaron o bo facer dos gobernos do Partido Popular e botaron abaixo as pretensións de nacionalistas e socialistas de poñer en dúbida a xestión dos gobernos de Alberto Núñez Feijóo e de Alfonso Rueda. Nin houbo sobrecusto na construción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro, como ben clarexaron tanto a actual conselleiro maior de Consello de Contas como o anterior responsable, porque estamos a falar de dúas posibles opcións de levar adiante esta importante obra, tendo presente que unha delas, a de afrontalo con financiamento exclusivamente público, era imposible nese momento pola situación económica que atravesábamos. Nin se pudo constatar a máis mínima sombra de ilegalidade a través de toda a documentación facilitada e nas afirmacións de moitos comparecentes nas contratacións realizadas pola Xunta dende o ano 2009 ata a actualidade. En este punto, quixera trasladar a miña felicitación a dúas persoas do Grupo Popular que tiveron unha actuación exemplar ao longo desta comisión de investigación. En primeiro lugar, a súa presidenta, Elena Candia, que deu unha demostración de como levar adiante unha comisión de investigación solventando todos e cada un dos atrancos que día a día quixeron poñer desde os grupos da oposición para evitar o normal desenvolvemento da comisión. E, como non, ao noso portavoz nesta comisión de investigación, a Roberto Rodríguez, que levou a maior parte do peso das intervencións do noso grupo parlamentario e puxo en valor datos e feitos para contrarrestar toda e cada unha das difamacións coas que nacionalistas e socialistas intentaron desacreditar aos gobernos do Partido Popular. En definitiva, no Grupo Popular pechamos o período de sesións coa satisfacción do deber feito e logo destes días de descanso
afrontaremos o novo período de actividade parlamentaria con todo ánimo para seguir levando adiante os compromisos adquiridos cos galegos, defendendo a un goberno galego presidido por Alfonso Rueda, que vai seguir traballando na defensa do conxunto da sociedade galega. Nun momento no que o debate do novo modelo de financiamento e a consecución de novos traspasos de competencias a Galicia, como a definitiva sobre o noso literal, ou a AP9 ou as relativas á meteoroloxía, serán ámbitos de debate político. Sen esquecer tamén a toma de novas decisións para mellorar os servizos públicos que se prestan a todos os galegos, tanto no ámbito sanitario como no educativo, ou unha atención aos nosos maiores e os máis novos. Estaremos listos e dispostos para todo iso e esperamos atopar en fronte a unha oposición leal a Galicia e defensora dos seus intereses, aínda que, lamentablemente, a súa estreita relación co goberno socialista de Pedro Sánchez privoulles ata a hora de mirar exclusivamente cara a Galicia, converténdose, se me permite a expresión, nos tontos útiles dun goberno central extorsionado polo independentismo catalán e vasco. E o que é peor, vivindo un dos momentos máis caóticos da historia de España polos incontables, innumerables casos de corrupción que asolan ao propio goberno, ao Partido Socialista e directamente ao entorno do presidente Sánchez. Dende o Partido Popular de Galicia, dende o Grupo Popular, estamos seguros que tamén desde o goberno galego imos continuar facendo todo o posible para que Galicia se manteña afastada deste barullo mesetario e continúe pola senda de estabilidade e prosperidade da que felizmente gozamos todos os galegos nestes últimos anos gracias aos gobernos de Alberto Núñez Feijóo e de Alfonso Rueda. E ata aquí ese balance que queríamos facer deste período de sesións e, como sempre, por suposto, todos os que estamos aquí nos poñemos a vosa disposición por se queredes formular algunha pregunta que consideres de interés sobre este tema ou sobre calquer outro que consideredes. Bueno, me parece que desde fai moitos anos o sentido do humor do BNG, en fin, non é demasiado compartido co conxunto dos galegos. Mire, o BNG tiña unhas conclusións escritas dende moito antes de que se constituíse esta comisión. E, desgraciadamente, os traballos que se foron desenvolvendo, as comparecencias, a documentación aportada, pois convertiron en absolutamente anecdótica esas afirmacións que levan facendo tantos anos, por certo, sen ningún tipo de soporte probatorio, non? Eu creo que quedou acreditado o fundamental, que era que, cando saliu publicado o informe do Consello de Contas, que foi un pouco a espoleta de saída para toda esta comisión e para toda esta polémica, había dúas interpretacións. A que facía a oposición, dicindo que se falaba dun sobrecusto na construción do Álvaro Cunqueiro, e a que fixo o Partido Popular, dicindo que se lía completo o informe non decía eso e falaba simple dunha comparativa de dous posibles modelos, un dos cales non podía ser executado en aquel momento. Viñeron aquí os autores dese informe e validaron o que estaba dicindo o Partido Popular e, polo tanto, desmontaron por completo as afirmacións de nacionalistas e socialistas. Eu creo que o xusto, o lóxico e o razoable sería que o Bloque e o PSOE presentaran as súas excusas, esqueceran todo este tema, deixaran atrás as mentiras que levan repetindo durante varias décadas e se centrasen en facer algo útil para o conxunto dos galegos. Non é que teñamos demasiadas experiencias de que iso vaya a ocurrir, pero me parece que sería o razonable se o que queren é prestar un servicio útil aos galegos. Se o tememos? Non, en todo caso, como moito, poderíamos esperalo. Temelo non o podemos temer, porque, volvo a repetir, non hai nada que temer. O dixemos desde o principio e vou reiterar hoxe. Estamos orgullosos
tremendamente orgullosos da xestión que fixo o goberno galego do Partido Popular para dotar a Vigo dun dos mellores hospitais de Europa, nun tempo récord e con unhas instalacións simplemente espectaculares. E estamos absolutamente seguros, dende fai moitísimos anos, da honorabilidade dos membros do goberno galego, da honorabilidade dos funcionarios da Xunta de Galicia e, polo tanto, non hai nada que temer. Máxime, cando o máximo órgano fiscalizador desta comunidade, representado polos dous últimos conselleiros maiores, afirmou que non había ningunha soa tacha de legalidade respecto á contratación menor deses gobernos, nin respecto á contratación de emerxencia. Polo tanto, temor ningún. E máis, creo que os que se están amosando ata de agora bastante temerosos son eles. Porque, claro, se vas ao xulgado, as afirmacións habería que respaldalas con algún tipo de proba de documentación e ata agora non foron quen de facelo. Perdón? Bueno, vai ser un caballo de batalla se alguén pensa que a industria debe ser un caballo de batalla. Nós creemos que isto debería ser moito máis sinxelo. Poñer o proxecto nas mans dos técnicos cualificados para que fagan todos os estudios que correspondan, para que emitan cantos informes correspondan, e unha vez que vexamos o resultado deses estudios e deses informes, eu creo que o lóxico e razonable é plegarnos todos, absolutamente todos, ao que digan os técnicos especialistas. Dende logo, así é como actuou sempre o Partido Popular de Galicia. Nós o dixemos desde o principio. Se non conta cos informes correspondentes e, polo tanto, non hai todas as garantías, Altri non se podería instalar en Galicia. E se, polo contrario, conta con eses informes favorables e se dan as garantías necesarias, creo que ningún partido responsable pode defender que en Galicia deixe de crearse emprego industrial, máis cando todos coincidíamos en campaña que este é un dos obxectivos fundamentais para o desenvolvemento do noso país. O que non se pode, como decía na intervención, é pretender crear emprego industrial sen crear unha sola factoría. E o problema non é Altri. Altri simplemente é o último síntoma. A día de hoxe non coñecemos ningún só proxecto industrial que a hora da verdade, a hora de instalarse, contase co apoio dos grupos da oposición. E nos parece francamente lamentable, ademais de moi perxudicial para o futuro de Galicia. Esperemos que reflexionen. Algúna outra cuestión? Pois se non hai máis, o que vos vamos a invitar a tomar un café para despedir o ano, para empezar con forzas o seguinte, como é tradicional, sabedes que nos gusta facervos un agasallo por estas datas, este ano, pois se nos ocurriu que sendo este Parlamento o lugar escollido para intentar chegar e alcanzar un gran pacto pola lingua, que mellor que para iso de Xosé Carlos Caneiro, para que, todos teñamos un título inspirador da Galicia que queremos, que se parecería moito ao título deste libro, e, en todo caso, un libro que fala tamén do poder do galego, da importancia da lusofonía, e, polo tanto, esperamos que vos inspire a vos, a nós, tamén incluso a oposición, a que, se é necesario, lle faremos chegar algún exemplar, e esperemos que disfrutedes da súa lectura e tamén dunha feliz entrada no ano novo. A todos, feliz ano, e moitas gracias por acompañarnos hoxe e sempre.